Xogando aprendemos a vivir. Todas as habilidades que se aprenden por medio do xogo vólvense de forma inmediata útiles e aplícanse de seguido na vida cotiá. Ao aprender mediante o xogo actividades como as tarefas do fogar e os cuidados, as nenas e os nenos poderán adquirir por igual un aprendizaxe e reproducila na súa vida adulta, facendo da corresponsabilidade unha realidade. Non hai cousas de nenas e nenos. Non fixes os estereotipos. Desfagamos as mochilas dos prexuizos. Cuidar é cousa de todas e todos. Súmate ao cambio, por un reparto igualitario dos cuidados. Mudemos o mundo. Regala igualdade. O xogo é unha ferramenta para mudar o mundo.